adoptar medidas ou polo menos presionar na medida en que se poda os estados que están apoiando este xenocidio, basicamente Israel e Estados Unidos, e convertelos en estados parias, porque non se pode entender de outra maneira o que están facendo. Vale. E bueno, rematando porque xa está ben. Vale. Ben. Pero xa está ben por qué. Vaya rematando. Ah, sí, pero vale. Creo que o ton é correcto e está sendo correcto. Por supuesto, vale. Pero remate porque o tempo estás alargando, vale? En ese sentido, hoxe tamén hai convocada aquí na nosa localidade, pois ás 8:30 unha concentración a que nos gustaría que como corporación pois nos sumásemos tamén. Remate canto antes para poder asistir a ela, vale? Poderíase facer un receso para asistir a ela, non hai por que rematar. Termine, e se damos terminado, poden ir. Non, xa vexo que non lle interesa moito debater do tema. Non, é que non me interese, é que hai cousas que está dicindo que non estou de acordo con elas, entonces remate. Cando vostede di cousas que eu non estou de acordo con vostede, nin o interrumpo. Pero é que quen dirixo o debate son eu. Pareceme correcto. Cando vostede sea alcalde, que non o vai a ser na puta vida, pois vai a dirixir isto, pero de momento dirixo eu. Eu creo que o meu ton é de respeto á educación e o seu non está sendo... Terminou ou non? Terminou porque vostede me cortou a palabra. Vale, perfecto.